Eu creo que a palabra máis axeitada para definir o Couto Mixto é un principado político que foi evoluindo e cara ao século XIX tiña vocación de convertérense nunha república, nun pequeno microestado. O certo é que se tuéramos que falar do Couto Mixto en termos de política comparada ou en términos de forma de Estado comparada, modelos políticos similares serían o Val de Arán, logo podemos falar de certas similitudes, Andorra, San Marino, Liechtenstein, outras formas de microestados existentes en Europa terían moito en común. Pero ainda lembro a miña bisaboa contar esta historia cando era cativo. Eu, ademais, pedía que me contara sempre que iba a visitar a casa Petrucia ali na aldea, en Santiago dos Mistos. Sen dúbida é unha historia fermosísima, unha historia de lareira e que como fundación mitolóxica nacional pois é inmellorável. Pero eu como antropólogo de formación, entre outras cousas, sei ben que a antropoloxía demóstranos que todo mito, todo conto, toda tradición oral responde a unha base de realidade. Entón, neste caso, temos algunha trazabilidade sobre a posible orixe real desta lenda? Eu non son antropólogo, eu quizáis por defecto profesional, ainda que son unha persona tremendamente respetuosa ca tradición oral, plantexeime sempre esta lenda con moito escepticismo. Até que escoitei outra historia, outro relato, das mans dun veciño de idade avanzada, do concello da aldea veciña da Bollosa, que traballara como obreiro ou como canteiro, se mal non me equivoco, na aldea de Rubiás. E el contou que, traballando na aldea de Rubiás, e escoitar un veciño maior en idade todavía que a miña bisaboa, contar a mesma historia que a miña bisaboa, pero con outro epílogo distinto. Cal é este epílogo? Bueno, dice o señor este de Rubiás, o señor maior, non? Hoxe estará falecido, tristemente, contaba que o meniño que nacera digamos, desa épica historia fora Santo Rudesindo, San Rosendo, non? O fundador de Celanova, conde político medieval galego do século X. Explicar que é o que abrangue o Couto Mixto, para todas as persoas que non coñezan o Couto, que é o Couto, antes de falar do xurdimento real. Bueno, a ver, o Couto Mixto falábamos que era un microestado, por tanto, estamos falando de 26,9 kilómetros cuadrados aproximadamente, e está composto na actualidade por 3 aldeas. Serían Meaus, Rubiás dos Mistos e Santiago dos Mistos. A última delas, no pasado foi a máis habitada, é a capital do Couto Mixto, ou é, polo menos, e non capital, que é un concepto moi vencellado ao Estado-nación moderno, era onde estaban as institucións políticas do Couto Mixto. O Concello de Homes de Acordo, onde se celebraba a Asamblea de Homes de Acordo, onde habitualmente o xuiz asinaba os actos e documentos relevantes, onde se facían o cobros dos impostos de xugada e de pagos cerealísticos, era a capital política do momento, onde se firmou, por exemplo, a acta de entrega no ano 68. Por tanto, esas 3 aldeas, que na actualidade son aldeas de pequeno tamaño, que teñen uns 30 habitantes aproximadamente durante todo o ano, inda que estes números se ven incrementados notablemente durante o Brao, son digamos, a constitución xeográfica do Couto Mixto. O Couto Mixto está perfectamente descrito xeográficamente. Quen o vai a visitar vai a ver que xeográficamente é unha illa rodeada de montañas. É un val de alta montaña, similar ao Val de Arán en Cataluña, por exemplo, unha realidade turística ampliamente coñecida. Tamén ten semellanzas históricas, logo, se queres, podémolas comentar. Ao sur está circunscrito por a Serra de Pena, que está encardinada dentro do Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés, dentro desa cordilleira que é a Serra do Xurés. E ao norte estaría por o lado occidental, circunscrita, evidentemente, por o río Salas, que cruza transversalmente o Val do Salas, a Serra da Corbaceira, o Penedo da Guioncha, que sería a fronteira norte do Couto Mixto, e o Monte do Cebreiro na parte oriental. Por tanto, o Couto Mixto está circunscrito xeográficamente e situadas as 3 aldeas no seno dun val de alta montaña, a uns 900 metros aproximadamente de elevación,
e transcorrido de maneira horizontal por o río Salas, que é o río que rega as terras do Coutomisto. Ten tamén outros cursos de auga de menor entidade. Na vila de Santiago o río Infesta, na vila de Rubiás o Folón, e na vila de Meaus o Mosteirón, que son os ríos de menor entidade, os riachuelos, que pasan por as tres aldeas do Coutomisto. O Coutomisto ten a apariencia de calquera outra aldea galega ou portuguesa, norteña, e ten 3 templos, do cal o máis grande o templo de Santiago dos Mistos, que cumplía non só a función de ser capital eclesiástica, sino tamén de algún xeito de ser edificio político para celebrar as reunións. Está advocado ao seu patrono, o Santiago Apóstolo, e na súa advocación de Matamouros, e o templo de Meaus a San Brais e o templo de Rubiás, que pertence á parroquia de Santiago, a San Bieito. O terreno está na actualidade organizado en 2 parroquias, a parroquia de Santiago, que abranxe tamén a aldea de Rubiás, e a parroquia de San Lourenzo de Tosende, que, inda que Tosende non forma parte do Coutomisto, abranxe a aldea de Meaus. No pasado pertencían á mesma parroquia e o párroco do Coutomisto era designado polo bispo de Ourense e tiña, digamos, a responsabilidade de administrar espiritualmente as 3 aldeas. Logo, E agora imos co que é o xurdimento real, ese xurdimento historiográfico, sí, xa non mitolóxico. moi ben. Pois a eso non podemos dar unha resposta concluinte. O que podemos aportar son as hipótesis deste humilde investigador amateur, e o que podemos decir é que a orixe do Coutomisto teríamos que situalo aproximadamente co xurdimento foral da Picoña. É dicir, no ano 1158, o rei Sancho I outorgalle unha carta foral a Picoña, unha serie de privilexios e de dereitos consuetudinarios, como calquer outro foral a unha fortaleza fronteiriza, neste caso co Reino de León, e a eses privilexios ateñense os veciños do Coutomisto, que entendemos que si eran un couto porque tiñan o recoñecemento como tal por parte da Casa de Braganza. Un dato moi indicativo que nos fala da vinculación da Picoña co Coutomisto é que os mistos pagan impostos de xugada, que eran os impostos que se pagaban por cada xugada de bois, por cada dous bois que había, paganllos ao alcaide da Picoña, que é o representante da Casa de Braganza na fronteira co Reino de Galicia. Iso o que nos está a dicir é que o terreno onde se asentaron os mistos, o pobo misto, pertencíalle á Casa de Braganza. É dicir, a tenencia do terreno non na Idade Media e hasta a extinción do antigo réxime non ten nada que ver coa tenencia do terreno que hai hoxe en día. Hoxe en día o terreno da nación pertence ao Estado. Na Idade Media a propiedade do terreo pertencía ao rei, e era o rei o que lle cedía aos señoríos e aos coutos, aos condes, aos duques, aos marqueses, a administración e o dereito de cobrar eses impostos. O que facían os mistos a través dese pago ou cando lle pedían recoñecementos á Casa de Braganza era recoñecer, digamos, o principado da Casa de Braganza sobre as terras do Coutomisto, a pesar de que eles tuveran un estatus político distinto ao portugués. Non sei se me estou explicando. Ao igual que, por exemplo, Andorra recoñecía o principado do bispado na Seu d'Urgell e a Casa de Borbón que é reinante na Franza, non? Sería algo homólogo para entendermoslo. Por tanto, si temos que falar do orixe do Coutomisto na súa estructura dos seus privilexios, para falar claramente para o ouvinte, teríamos que remontarnos á Carta Foral da Picoña, saber que hai unha serie de vinculacións, cando falemos do xuiz civil e gubernativo, por o cual, por exemplo, ata o ano 1834, o xuiz civil, para comezar a súa legislatura ou o seu mandato, tiña que ser confirmado previamente polo rei portugués, e iso facíase a través dos alcaldes de Montalegre, que representaban en Novarroso ao duque de Braganza. Entón, a Constitución de entrada, estamos falando dunha Constitución de vinculación moi nobiliaria ou moi principal, ou estaríamos falando dun principado en cuanto a súa Constitución política, porque o posuidor do terreo, o xefe do terreo, sería o rei de Portugal.
Pero no sistema político estamos a falar dun sistema político republicano. E agora vamos a explicar por qué. Ou para que entenda de alguna forma o ouvinte, estaríamos falando dun sistema político eminentemente republicano e protodemocrático. Estamos falando dunha democracia patriarcal. Vou intentar explicar este concepto. Cada 3 invernos, según nos conta Delfín Modesto Brandón, os representantes de cada familia, generalmente os pais de familia, sempre cando estuveran vivos, se non acudirían os fillos de maior idade, e só en caso de non haber fillo varón, acudiría a muller a emitir o voto da casa, con un voto por casa, é dicir, por unidade familiar. Aí vemos tamén a importancia que antes, digamos, da implantación do liberalismo tiña a familia como unidade de legitimación de orixe, era quen tiña o dereito, digamos, de elixir o xuiz civil e gobernativo. O xuiz civil e gobernativo era o administrador político do couto. A súa legitimidade proviña, evidentemente, dese, digamos, de xunguir unha maioría de votos ao seu favor. Para poder candidatarse, había que coñecer a lingua dun reino e a lingua do outro reino. É dicir, o castellano e máis o portugués, e conocer os leis, dereitos e costumes da coroa portuguesa e da coroa española. Eso reducía as posibilidades, evidentemente, a xente con maior cultura dentro do couto mixto. E outra das condicións, pois, era ser cidadán ou ter adquirida a cidadanía mixta, a vecindade mixta, porque a nacionalidade como tal non existía nesa altura. Por tanto, estamos falando do xefe de goberno, cando nos referimos ao xuiz civil e gobernativo. Noutros documentos históricos aparecerá designado incluso como alcaide, dependendo da denominación. O xuiz civil e gobernativo ten dous poderes. É o xefe de goberno, por tanto, ten o poder executivo nas súas mans, pero tamén ten certos poderes xudiciais. En que sentido ten poderes xudiciais? Bueno, os mixtos tiñan dereito a escoller a serventía, é dicir, ser súbditos do monarca portugués ou ser súbditos do monarca español. Nese sentido, moitas veces falase de que os mixtos elexíamos a nacionalidade. Non é tan. A nacionalidade é un concepto moi contemporáneo como para falar de que no couto mixto houbera dupla nacionalidade. O que había era a ascripción de fidelidade á Casa Real Portuguesa ou á Casa Real Española. Con que obxecto? Pois principalmente xurídico, é dicir, responder dos delitos graves ou acudir á xusticia ante os tribunais dun reino ou os tribunais do outro. E con un segundo propósito, poder vender nas feiras dun reino ou doutro. Eran os reis os que otorgaban a carta de feirado e, por tanto, tiña todo sentido que o que se producía nos campos mixtos pois se vendera nas feiras portuguesas ou nas feiras galegas, dependendo, digamos, da fidelidade de cada unha das casas. Isto escollíase na hora do casamento. Cando os mixtos se casaban, o home brindaba a saúde dun monarca, do rei de Portugal, ou do rei de España, e así quedaban ascritos a fidelidade dunha casa ou da outra. Posteriormente, cando o matrimonio pois xuntaba suficientes medios para facer a súa propia casa, que non adoitaba ocurrir cando eran moi novos, era cando xa tiña algo aforrado, podían, digamos, construir a súa propia vivenda, emanciparse da casa dos pais, pois se inscribía na lumieira da porta, que é a pedra que se coloca encima da porta, un P ou un G, según escolleran a nacionalidade, digamos, a fidelidade ao monarca español, escribindo un G de Galiza, ou ao monarca portugués, escribindo un P de Portugal. Eso era como funcionaba, digamos, a elección da serventía ao monarca ou a outro. Os veciños tamén podían escoller non quedar, digamos, suxeitos á xustiza de ningún dos dous reinos, nin servir a ningún monarca. Entonces, o que se facía era escribirse un ACM, couto mixto, e quedaban suxeitos únicamente, digamos, a xurisdicción do propio xuiz civil e gobernativo. A este respecto non hai moita información de por que optarían por isto, tendo en conta que non había nacionalismos ni orgullos nacionais, eso é algo propio do século XIX e XX. O que creemos que poderían ter optado por escoller isto era aquel que non precisaba acudir con frecuencia nin a Galicia nin a Portugal. Iso é un pouco, digamos, como funcionaba a escolla da nacionalidade, que era necesario falala para apelar... Sí. Temos estimación sobre que era o máis elexido polos habitantes do couto, se a P de Portugal, a G de Galiza ou a CM do couto mixto, ou non sabemos absolutamente nada?
O que sabemos un pouco orientativo é que os veciños de Meaus no ano 1843 solicitan as autoridades españolas a incorporación en España, directamente, é dicir, pasar a ser cidadáns españoles. E o que sabemos é que Santiago e Rubiás mostran unha maior resistencia á incorporación a Portugal, a incorporación a España, e que facendo uso da prerrogativa 27, do artigo 27 do Tratado de Lisboa, ao día seguinte acudiron a inscribirse todos portugueses, privilexio que lle recoñecía o Tratado de Lisboa, é dicir, poderían ser portugueses hasta o momento do seu falecemento, falecendo como portugueses, pero os seus fillos xa non terían a nacionalidade portuguesa, xa serían automáticamente españois, o cal constitúe un verdadeiro paradoxo xurídico, sin nin pés nin cabeza, e que sustenta pois a demanda que algúns temos da dupla chaves. A Arca das Tres Chaves é outro dos grandes símbolos nacionales do Couto Misto, ou do, digamos, daqueles que hoxe reivindicamos o Couto Misto dende unha óptica política, non? Porque representa, digamos, ese arquivo, aí temos unha fotografía, efectivamente, cos tres homes de acordo, Sergio, José e Cesario, non? De garantir a seguridade e o orde interno. Os vigairos de mes. Os vigairos de mes eran unha especie de servizo militar por o cal os homes de cada unha das casas existentes nas aldeas pois iban servindo a comunidade como unha especie de axentes da lei ou de guardas, se se quere. Durante un mes abandonaban os seus traballos no campo, abandonaban os seus traballos na facenda, na casa, e servían á comunidade como preservadores do orde público, vixiando os camiños durante a noite, protexendo as colleitas, protexendo tamén os campos e as plantacións, xa que os españoles e os portugueses na etapa final do Couto Misto, como nos relata moi ben Delfín Modesto Brandón, colleronlle certo gusto a queimar as plantacións de tabaco, pois os vigairos de mes viñan a facer esa función de ser unha especie de guardiáns e asegurábanse tamén do cumplimento dos acordos do Concello de Homes de Acordo e tamén eran unha especie de emisarios ou de alguacís ou de portavoces das decisións tomadas. Porta por porta iban informando aos veciños dos novos acordos aos que chegaba o Concello de Homes. O seguinte privilexio que tiñan os mistos era o que se apela habitualmente como o dereito a non facer a guerra ou non servir nas quintas militares, no reclutamento. Isto é empíricamente demostrable na medida en que o meu bisavó, por exemplo, conoceu a xeración, que foi a xeración do meu tataravó, a primeira xeración en facer a mili, non? En ser reclutado militarmente. Por tanto, os mistos non servían o exército español nin portugués e era o exército portugués ou a coroa portuguesa que tiña obriga de defender o seu terreno porque o Couto Misto pertencía territorialmente, de acordo ao dereito constitucionario, á Casa de Braganza. Por tanto, non tiñan a necesidade de ter un exército propio de defensa externa porque non existía ningún risco e estaban baixo protección da Casa de Braganza. A este respecto, outro dos privilexios importantes era o dereito de circulación. Os mistos podían pasar dun lado a outro da fronteira e para iso contaban cun camiño neutral, que era o camiño privilexiado, que actualmente é percorrible a pé, pódese visitar e pódese facer, é unha ruta de sendeirismo maravillosa que transcurre por o Val dos Salas, no que se vai vendo veigas, navales, touzas, soutos, e disfrutando do magnífico paisaxe da Serra do Xurés e da Serra de Pena, e que atravesaba o Couto Misto conectando a Santiago con Rubiás e a Rubiás con Turei. Era unha vía de saída de mercadorías e de entrada de mercadorías e principalmente preguntarase o ouvinte o que era o que circulaba por ese camiño. O que circulaba por ese camiño habitualmente pois eran fármacos que entraban ao Couto Misto para vendelos en España ou fármacos que entraban dende España para ser vendidos en Portugal. Tiñan o seu centro o alfándega na vila de Meaus, onde chegou a haber hasta 3 farmacias, e onde se dispoñía deles para a venda. E logo eran transportados a través do camiño privilexiado. Outro dos produtos estrela eran os produtos de ferretería para traballar o campo, é dicir, sachos, pás, rodos, pezas para carros, puntas, martelos,
todo tipo dese material. Outro dos produtos eran os sombreiros que se tecían no Oporto, entraban en España polo couto mixto, os sombreiros de tecido catalán entraban tamén en Portugal a través do couto mixto, poderíamos estar falando dunha infinidade de produtos como o bacallao, como o viño, como as patacas, a carne de porco, por exemplo, Santiago dos Mistos era unha aldea coñecida históricamente por o gran número de porcos que había nela, porcos para alimentación, por tanto, embutidos. Había unha infinidade de produtos cos que se comerciaban. Outros dous produtos moi coñecidos son o sal, no momento no que non había luz eléctrica nin neveras, era unha especie de frigorífico da época que permitía preservar en bo estado a alimentación, e outro dos produtos estrela era o tabaco, que era de producción nacional, se me permite a chanza, non? Producíase no couto mixto, secábase no couto mixto, era un tabaco pésimo, de malísima calidade, pero do gusto dos campesiños da época. Un tabaco amargo, cun sabor moi verde para o gusto da época, pero que os campesiños pois tiña certa demanda. E iso foi precisamente, según nos conta Efín Modesto Brandón, o que produciu, digamos, as pretensións de España e Portugal por eliminar o couto mixto. O non pago de impostos, ao ser un produto estanco, o tabaco, foi o que desencadenou as querencias de España e Portugal por poñerlle fin a este enclave. Por tanto, o camiño privilexiado pois ten esa importancia, e o certo é que existían outras rutas comerciais, eu nunca digo de contrabando, porque o contrabando no couto mixto non era tal, porque non era ilegal, era perfectamente, de acordo ás normas internas, era perfectamente legal. Falamos ahora do final do couto mixto, creo que me comentabas, que é apuntar ao final. Bueno, ao final do couto mixto comezase a negociar, tamén por o lado portugués, hubo algunha intervención desafortunada de algún diputado portugués no Parlamento portugués, apelando ao carácter anárquico que tiña a realidade do couto mixto, por tanto, vemos que é bilateral o interese por desarticulalo, non hai ningún tipo de interés por parte da monarquía portuguesa ni a monarquía española por preservalo. Seguramente, se foran dous países ricos, España e Portugal, pois gustaría ter un estado colchón ou unha especie de paraíso intermedio como era Andorra entre dous países ricos, Cataluña e Francia, e, por tanto, non hai ningún tipo de interese a un lado ou outro da fronteira por manter vivo o couto mixto. O que sí podemos decir é que co Tratado de Lisboa pónselle fin. O Tratado de Lisboa firmase en 1864, pero no couto mixto non entra en vigor hasta o 68, ca acta de entrega que é asinada diante da Igrexa de Santiago. O que podemos decir tamén é que este proceso de negociación non foi rápido, nin foi de mutuo acordo. A disolución do couto mixto tuvo unha serie de tensións entre o corpo diplomático dun país e do outro, e foi froito dunha comisión mixta, que se pode consultar en versión facsímil no Centro de Interpretación do Couto Mixto, e asínase en xuño de 1868, ano fatídico ou ano, dependendo en que bando se estuvera, o ano glorioso na historia de España. Ano fatídico para a dos tristes destinos, Isabel II, a raíña española que ten que abandonar España en setembro, logo da gloriosa revolución, co pronunciamento de Topete na cidade de Cádiz xunto ao general Serrano e o general Prim, e, por tanto, o couto mixto entra nunha España en convulsión, en profundo cambio. A única revolución que tuvo España, a Revolución Gloriosa do 68, é a España que recibe ao couto mixto. Na altura, digamos, os gobernantes encargados da incorporación do couto mixto a España son Gonzalo López de Arjona, que é o presidente do Consello de Ministros español, un político conservador que acabaría nas filas do carlismo, e no caso portugués, Xosé de Ávila e Bolema, o duque de Ávila e Bolema, era o primeiro ministro do rei Luís I de Portugal. Os monarcas reinantes para cando se asina o Tratado de Lisboa son Isabel II de Borbón en España e Luís I en Portugal. No caso español, que é o país que incorpora o couto mixto, en xuño asínase a acta de entrega, en setembro desátase a Revolución Gloriosa, o general Prim asume o liderazgo da revolución, que levaría a Serrano como xefe do goberno ata o nomeamento de Amadeo de Saboya como monarca, tamén un dos períodos de máximo progreso na historia de España e de liberalización do país, que acabaría logo fatídicamente cos sucesos
vinculados á defectuosa Primeira República, á ditadura de Serrano e ás guerras civiles en paralelo, carlista, cantonal, etc. É dicir, a España que recibe o conto mixto non é unha España... Si os políticos españoles ou portugueses acusaban o conto mixto de anarquía, a España que recibe o conto mixto é unha auténtica anarquía de certo, é un país en convulsión e en revolución política.